Esta semana presentouse en Ourense, Vigo e Pontevedra El balanceo del alacrán, unha novela negra e con vinganzas históricas que parte dun feito real, o naufraxio do pesqueiro Villa de Pitanxo. O seu autor é un profesor zamorano asentado en Vigo. É a maior traxedia no mar que se recorda en Galicia, o afundimento do Villa de Pitanxo, arrastreiro conxelador con base no porto de Marín. Unha breve noticia sobre o naufraxio do Villa de Pitanxo en Terranova ocupa a primeira páxina da novela El balanceo del alacrán. Un zamorán de terra dentro, e a xente de terra dentro, cando vive na costa, chamale moitísimo a atención os temas do mar, non a praia, o mar. Entón, cando ocorreu a traxedia, eu comecei a pecatarme que as caras, os silencios, eran moi fortes, moi diferentes ao que estaba acostumbrado aquí e no Morrazo. Por primeira vez fun capaz de entender o peso da traxedia marítima. A partir dese inicio sobre un naufraxio real, todo é ficción nunha novela policíaca chea de xiros con vinganzas históricas que non debemos revelar, e coa cidade de Vigo e o seu porto como grandes protagonistas. Son lugares moi reconocibles fora dese Vigo turístico que a xente ten na cabeza cando ven aquí no verán a praia ou cando ven ao Nadal as luces, no? Ese Vigo máis persoal, máis introspectivo moitas veces, donde todo o mundo coñécese e onde todo o mundo sabe máis ou menos os segredos de cada cual. O inspector de Policía Negreira, a subinspectora Almada e o escuro e intrigante abogado Albert de Celis ocupan parte dunha trama na que hai unha homenaxe a Domingo Villar, tamén escritor de novela negra falecido prematuramente. Domingo Villar, para mí foi o pai da novela negra galega, no? Foi unha persoa que pasé de ser lector a ser amigo, a coñecele perfectamente, a compartir con el festivais de literatura con a miña primeira novela. Tiña que estar, si é a miña primeira novela que transcorre en Galicia, en Vigo máis, además, entón tiña que estar el, e tamén está o seu personaxe, no? O inspector Leo Caldas. El balanceo del alacrán é a segunda novela deste profesor de historia que xa anda metido noutra trama, tamén policíaca e sobre Vigo.